benvidos ao partido de volta entre o Celta e o Pau, unha noite europea, unha noite máxica para o equipo e tamén para a afección que hoxe tinguirá de celeste a banca Balaídos con estas bandeiras, así que non podo agardar para velo dentro Inside. Hoxe noite europea, especial aquí en a banca Balaídos, que esperades? Vencer, como sempre. O sea, esto ten que sair perfecto. Hoxe hai que gañar polo partido, polo Celta, pola eliminatoria, por todo. Hai que gañar e ilusionarse. Hai que ter cuidado, pero se saca. Que resultado esperas? 2-0. Eu veño está positiva. A ver, con ganas, temos que pasar. Isto é un soño, hai que cumplilo. Imos con todo. Hoxe o celtismo está aí a tope, xa vexo aí con bengalas e con todo. O celtismo sempre está a tope, sempre. Levamos tempos sen vivir estas experiencias e nada, moitas gañas de que volva a haber unha eliminatoria en Balaídos, esperemos que non sexa a última. Estamos no mellor momento da historia do Celta a nivel de masa social, é a hostia. É unha noite europea moi bonita, estades emocionados tamén por esa parte? Sí, a verdade é que levamos toda a semana falando de hoxe, eu levo con ganas do partido dende o domingo xa. E ides animar como a nunca, hoxe o equipo vai poñer bandeiras para todos. Hoxe imos a casa sen gorxas, hoxe, non? Home, en animación, además que son socios en animación, vamos, a fuego. Fillos dunha paixón, da fouteza e corazón, Soño con voltar a Europa para verte campeón. Tanto tempo teu carón, seguindo coas tradicións, ata o día no que morra Real Club Celta de Vigo.
ata aquí o partido celtistas, pasamos á seguinte rolda e vémonos en... Deica logo.